un proxecto que está orientado precisamente ao sector biotecnolóxico, onde CIFGA está sendo pioneiro, pioneiro porque eh, soubo desenvolver un estándar específico dentro do que son as eh, biotoxinas mariñas e, polo tanto, eh, unha empresa innovadora que está a destacar eh, no, no sector biotecnolóxico e que está emprendendo unha iniciativa moi importante cara a súa internacionalización. Eh, a biotecnoloxía é un do sector emerxente que temos en Galicia, que estamos apoiando dentro da senda Industria 4.0. E, lóxicamente, eh, este sector eh, é unha oportunidade para seguir eh, afianzando o posicionamento industrial eh, e de innovación aquí na provincia de Lugo. O programa Agrobiotech está permitindo que Cifra precisamente poida aproveitarse dunha forma específica da do impulso de aceleramento cara a súa internacionalización porque nestes momentos eh, este produto inovador precisa efectivamente dun pulo eh, para a súa internacionalización e, polo tanto, que poda chegar aos mercados eh, internacionais. Unha empresa que ademais eh, está recibindo unha axuda do Horizonte 2020 que está eh, destacando no ámbito internacional e que eh, tamén vai a ter a oportunidade de desenvolver eh, o seu proxecto con este impulso do programa Eurocente 2020. En definitiva, unha aposta pola biotecnoloxía, unha aposta eh, pola industria aquí na provincia de Lugo, eh, onde estamos sendo capaces de desenvolver produtos innovadores e eh, produtos con capacidade de internacionalización.